chegoume esta grabación, a única que hai de Florencio cantando, que era moi musiqueiro, era moi alegre, era moi vitalista, como caracterizou o voso director e profesor de galego, e Florencio marchou ao exilio, obrigadamente, e ten unha biografía de compromiso moi interesante. É un home, como antes lle comentaba, vou a ter que quitar a, se me deixa quitar a mascarilla, é que entre a barba e as gafas e tal, bañase. Florencio nace nesta aldeiña de Valdeorras, Córromo, que está cheo de pegadas da toponimia romana relacionada coa extracción aurífera da romanización. Está situado nunha terraza aluvial, na altura, como diría Otero e como diría o propio Florencio, situado na boca ribeira do Sil, controlando o paso do Sil, que o Sil formou esa terraza aluvial que está alzada, unha especie de meseta, e onde se extraeu moitísimo ouro romano. Pois daquela, en 1903, Florencio nace nunha familia propietaria agraria, clase media, máis ou menos, que seu pai, agrimensor, vai facer moitos traslados, era funcionario agrario, por Galicia primeiro, Ourense, marchou aos poucos anos para Ourense, e despois marchou a Castela co fin de estancia, fíxose galeguista, amante da terra, e seguidor dos textos en galego, a lingua que el falaba, fíxose a distancia, coa lectura. É curiosísimo porque Florencio, ata o ano 28, marchou para Ourense primeiro, logo para lá, no ano 12 aproximadamente, volvía nos veráns a Córgomo e viña da lá de Valladolid, pois xa lera algunha revista das Irmandades, lera a Curros, lera a vosa veciña Rosalía, lera despois a Cabanillas, lera en galego moitísimos poemas, e el empezou a darlle ao bolígrafo, a darlle a pluma daquela, a darlle a pluma e a confeccionar pequenos poemiñas. Algún deles de certa relevancia, sendo un post-adolescente. Naquel momento, pasamos a seguinte. Sendo neniño, esta é da etapa de Ourense, e xa está por aí o que vos dixe. Outra máis. Non, esa. Cando vos falo de un poemiña, estes son os primeiros poemas no ano, como podedes observar, 1918, cando tiña 15 anos. O Covallón é unha gran excavación de terra aluvial onde se extraían oros romanos, chamabanlle o Covallón, e dedícalle un dos primeiros poemas de Florencio, o Covallón, o verde que hai por ali, as flores e tal. É un poetilla aficionado que empeza a exaltar a natureza daquela, con moi poucos anos, e unha delas, que se chama O Rei Señor, a seguinte, aquí está Florencio bañándose no Sil. Este era meu pai, que era colega del, eran do mesmo tempo, e iban polo monte a facer excursións, a bañarse o río, as mozas e ao que fixese falta. Pasa outra. Este é o poema que quería eu significar, ao xeito trovadoresco, ao Rei Señor, no xeito dos vellos bates, pono incluso aí, está asinado con 20, 21 anos ou no 19. Rei Señor meigo, que no agro, desde aquí non vexo ben. É un poeta a modo trovadoresco, que daquela moi pouca xente o facía. Aquí o profesor sabe ben
que empezaron un pouco máis tarde, pois algúns poetas que comezaban, modernos, que trataban de recuperar esta... Coincidiu que no ano 28, seu pai, unha vez que consumaron os estudos, seus fillos, viñeron para Valdeorras, ele colleu o destino na Coruña, e eles quedaron vivindo en Córgono. Entón, unha curiosidade é a relativa que nunha entrevista a unha historiadora de México, do exilio, dicía que el non entendía como a xente non recibía as primeiras letras e as primeiras escolas que pudo ir e tal, que lle ensinasen en castelán, que el falaba a lingua galega e non entendía aquilo do castelán por qué. E claro, esa contradicción, por decirlo un xeito, el xogaba en galego cos nenos e as nenas na rúa, na súa casa falaban en galego, e chegaba a unha escola e falaban en castelán, e iso non o podía entender, nin o podía soportar. É unha das teimas que tivo sempre toda a vida. El chegou no 28, era abogado, e traballou ali nun despacho, nun bufete de un abogado. Bueno, naquel momento sabemos que a República tivo fases diferenciadas, tivo un primeiro bienio moi interesante, bienio republicano hazañista, despois tivo unha baixada no 33, coa selección do 33, as dereitas pasaron a gobernar a República e tivo un declinar moi grande en os contidos, os avances que se produciron, a homologación democrática da República Española foi moi importante, avances legislativos, unha dedicación especial en sanidade, en ensino, e logo tamén moi importante en canto ás liberdades. En canto ás liberdades, pois sabedes que durante o tempo republicano houve divorcio, no tempo republicano houve aborto, é dicir, que estábamos homologados cas democracias centroeuropeas. Houve un golpe de Estado, como sabedes moi ben. El era un home moi activo no compromiso republicano, colaborou tanto na campaña, permaneceu con iniciativas moi interesantes. Por exemplo, sabedes que no ano 34 Castelao e Alexandre Bóveda foron levados ao sur de España por compromiso político, nese período republicano adverso, vamos a chamar así, e os galeguistas valdeorreses acompañáronos hasta a saída desde Monforte ata a saída de Valdeorras, que linda con León, foi Castela, acompañáronos, recolleron sinaturas contra a pena de morte, é dicir, levaron iniciativas de certo compromiso xa daquela. El estaba significado, Florencio participaba nas celebracións do 1º de maio, Florencio participou na campaña republicana das eleccións de 1936, a da Fronte Popular, que el collera a vía máis comprometida na República, que era a que encabezaba Castelao e Alexandre Bóveda. Houve unha dereita galeguista que medio se apartou, con Risco, con outra serie de xente, con Filgueira Valverde, con unha xente máis. E tamén participou na campaña do Estatuto do 28 de xuño de 1936. Estoupou o golpe de Estado do 18 de xulio e, bueno, Florencio tivo que poñer, como dice el, sebo as canelas, e discar, porque peregaba na súa vida. Estuvo un tempo agachado, co seu curmán Gonzalo, tamén estivo un tempo agachado tamén nas casas, e así como Florencio colleu unha vía diferente, meu pai Gonzalo, seu curmán, quedou por aquí, bueno, tivo represión e exilio interior que lle tocou, que tivo bastantes problemas co réximen novo por non demostrar a suficiente adhesión, e Florencio colleu unha vía. Primeiro tratou
de refuxiarse con amigos de Valladolid, estudantes, que eran de dereitas e que acubillaron durante aquel tempo. Despois, foi, mediante un familiar, pudo pasar por Tourén a Portugal, pasando con unhas estacas como se fora un axudante de obras públicas. Estivo en Tourén un tempo, recomendaronlle os guardiñas que o acubillaron tamén na súa casa que marchase a unha cidade grande como podía ser Porto, que pasaba máis desapercibido. Alá estivo un tempo e logo como polizón pasou debaixo dunha cama e embarcou ata Burdeos, estivo un tempo en París e finalmente baixou e incorporouse á fronte de Cataluña e exercendo importantes labores dentro do enrolado xa no exército. Primeiro foi na Secretaría de Armamento e despois levando a cabo labores de información, chamábase Servicio de Información Periférico, pero é un batallón moi heteroxéneo, onde trataron xa na caída da guerra tratar de rescatar a xente que estaba polo monte, na guerrilla, que podían ter problemas, e seguindo o itinerario que el seguira naquel momento que marchou alá, rescataros para Portugal e traelos de novo a Francia, por Francia a Barcelona. Eso tivo que mudar a última hora, xa casi perdendo na caída de Barcelona, ao primeiro trimestre do 39, reconvertiron as accións que tiñan pensado a cabo levar por preparar a evacuación en coordinación cas sociedades confederadas, que eran agrupamentos de emigrantes galegos en América, e o apoio tamén das Federación de Sociedades Agrarias da capital da América, de Galicia en América, que era Buenos Aires. Estas dúas digamos, asociacións prestaron un servicio interesantísimo de solidaridade co povo galego e de algún xeito abandeirado, entre outros, por Florencio de Aragón. Aquí vemos unha foto moi curiosa donde está o general Lister, donde está Santiago Álvarez. Non sei se vos sonan estes personaxes da guerra. Bueno, Santiago Álvarez foi secretario, foi un militante comunista que era comisario do exército, e Lister foi un general de aquí ao lado de ele era de Ores, e este Lister era de aquí de Calo, e foi un militar moi destacado logo na Guerra Mundial contra o fascismo, e foi general por 4 países diferentes, e aquí chegou a coronel. Aquí está Florencio Delgado Gurriarán, aquí está Ramón de Valenzuela, que un escritor que debedes coñecer, supoño. Sí. A parte de Florencio está Caridad Pita, que era o fillo do gobernador militar de Coruña que asasinaron no 36, 4 hermanos tiveron en México exiliados, e Galloso, que tamén era outro militante comunista, que asasinaron ou axustizaron no 48 na Coruña, no Campo da Rata. Entón, había moi boa sintonía entre os galegos da fronte do Ebro, e Florencio en Barcelona naquel momento, aparte de pertencer á Solidaridade Galega Antifascista, que foi un organismo que non me podo estender demasiado porque xa vou apretar de cara. Na súa actividade alá, pois este é o carné do Fuco Fuquiño Piquirrichiño, de homes refugallo, Serxo do feixismo, cativo do corpo, cativo da alma, encrenque boneco, dictador liñaza, alacrán con mando, sapo con estrelas, arañón con cruces, cobra pezoñenta, murcego da noite, verme dos cadáveres, piollo que estoupa, encheito de sangue. Non leo máis, e creo que o contido revela perfectamente como as gastaba este home. E ao mesmo tempo, aqueles que él era católico, pero naquel momento que había tantas crueldades e tantos asesinatos na cuneta ou a tiros en Valdeorras, puxo de manifesto a doble moral que tiñan naquel momento os falanxistas, e así glosou algunhas poesías
de un ton moi duro contra esta xente que tiña doble moral, que iba á misa e que despois sacaba a pistola e asasinaba a xente. Falou sempre en galego. Eu teño unha experiencia moi bonita. Para min, Florencio estaba na nube, é dicir, era, non sei como decirlo, pero como unha entelequia. Meu pai leíanos as cartas de Florencio que chegaban de alá, e bueno, o tío Florencio, que tuvo que marchar na guerra, polisémico, tuvo que marchar na guerra, educación do silencio, recibín, é dicir, que nunca se falou nada da guerra, meu pai fora represaliado tamén. E bueno, chegou no ano 68, por vez primeira, e dixo, hai unha frase moi bonita que decía que el nunca quixera, tira un pouco para diante, que nunca quixera vir aquí, sigue outra, no, aquí, esta. Los que empezaron a ir a España dentro de nuestro grupo de refugiados, pues tenían que llevar aparte el pasaporte mexicano, solicitar aquí el repesco, que no sé qué, en el representante oficioso de Franco, un documento especial y hacer una serie de declaraciones y cosas que yo nunca quise hacer porque me parecían vejatorias. El veo, cando libraronlle da causa que tiña aberta, e eu asistí con 15 anos a chegada de Florencio a México, e eu tiña moito interese para saber se aquilo era certo, se Florencio existía ou non. E entón, fui con meu pai á estación a buscalo, non? Chegamos á estación, bueno, abrazos e tal, eu tocaba así, e subimos a Córdoba, ao pobo de onde nacera, que tiña dúas irmás, e curiosamente, estamos entrando no Covallón, onde o primeiro poema de tal, estamos polo Covallón entrando nunha curva, e dícelle ao meu pai, Gonzalo, vas meter que dar unha hostia porque estou chorando como un menino. De repente, levanta os brazos e ponse a bailar na chiva. Chegamos á plazuela de Córdoba e el chegou ali e a xente miraba así nas esquinas e localizaban a Florencio porque o coñecían, cambiara, pero era maravilloso e tal. Pero a xente escapaba. Esa foi a miña primeira visión de Florencio. En México seguiu falando en galego, na casa. Non o seguiron os fillos, cantaban en galego. Eu vinos cantar en galego, fui 5 veces para facer este libro ali a México, e bueno, sabían cancións como a mí, igual que a mí, debían cantar moitísimo, e gustaba de moito repinicar e cantar. E a lingua sabían perfectamente. Eu, de feito, ali, cando fui para lá, falei en galego e tal, e non houve problema ningún. E eles algunos botaban algunha frase, pero claro, escolarizados en galego, tal e cual, en galego era, o Florencio, pois era un verso só, falando en galego.